Primeira conferencia da tarde, a cargo de Lidia Mariño, eleva por título A figura da vella no Entroido. Así que Lidia, diplomada en fisioterapia, de feito exerce como fisioterapeuta na súa clínica, ten formación en cursos de mitoloxía, creencias, rituais, manifestacións da cultura galega, en antropoloxía social e cultural, cursos de investigación etnográfica. De feito, actualmente está cursando o grado de antropoloxía social e cultural. Publicou no 2012 unha novela histórica, La verdad del bufón. Tamén colaborou no libro colectivo Achegas ao patrimonio inmaterial galego, con un traballo sobre crenzas e ritos sobre a morte na aldea da Silva. Ten publicado diferentes artigos na revista do Entroido de Galicia, nos cadernos de campo da Sociedade Antropolóxica Galega, e un dos seus temas fundamentais de estudo, que xiran en torno á mitoloxía, é a figura da vella. En este caso, a figura da vella no Entroido. Ademais, leva o blog Tras as pegadas da vella .wordpress.com, así que quen lle interese a vella, xa sabedes a quen achegarvos. Entón, deixo-vos xa con ela, que vos vai falar da figura da vella no Entroido, e despois, como sempre, teremos un pequeno turno de preguntas ou de debate, se queredes preguntarlle algo ou intercambiar algún tipo de información. Hola, boa tarde a todos. Nada, primeiro, moitas grazas a Rafa e a Sara por darme a oportunidade de vir presentarvos este tema de investigación. É unha investigación que está moi lonxe de estar rematada, porque, como veredes, é un tema complexo, fondo, con moitas ramificacións, pero, bueno, creo que hoxe vos podo presentar, digamos, unhas pequenas conclusións previas que pode ser de interese, bueno, para ter unha visión do Entroido diferente, vale? Iremos vendo a que me refiro. Pois a figura da vella no Entroido, Pode dicir, escarabellos, Carlos, hai cadeiras por aquí, non? Estedes hai... Xa está. Vale, toda a investigación parte dunha pregunta ou dun problema que resolver. Neste caso, a hipótese de partida foi o constatar que nas mascaradas de toda Europa, antes de nada vou dicir que eu con Entroido voume referir a eso, as mascaradas de invernía, vou falar de todo o contexto europeo, vale, ainda que no traia ao noso, pero que me refiro a ese concepto amplo das mascaradas de inverno. Pois é recorrente en todas as mascaradas a presenza, a figura dunha vella que ten uns atributos moi concretos. Vale, non é un personaxe calquera, senón que sempre se repite tanto os atributos que ela leva como as representacións que fai. E, curiosamente, estes atributos entroncan con esa personaxe que tamén se repite nas lendas e nos mitos por todo ese mesmo territorio. O mesmo territorio onde está a mascarada, temos lendas sobre unha personaxe mítica que os atributos cos que se representa son semellantes aos do Entroido. Entón, a pregunta é: pode ser a mesma personaxe? A personaxe do Entroido é a mesma que a vella mítica? Poñemos aí, non todas as vellas do Entroido son a vella, porque eso hai que matizalo. Que saia unha vella, alguén vestido de vella no Entroido, non quere decir que eu pense que é a vella mítica, vale? Veremos agora que características ten para que se poda asimilar a vella mítica, porque a veces van vestidos de vellos como poden ir de oficios ou simplemente representando a un grupo de idade, vale? Non se refire que eso sexa a vella mítica. Vale, para que teña validez esta pregunta que me fago, esta hipótese, temos que ver que hai un vínculo entre mito e rito, vale? Tería que existir algo que unise esas historias que se contan cos ritos. Se non existe ese vínculo, pois xa non tería validez que unha figura mítica estuera presente no Entroido, que non deixa de ser un rito. Entonces vemos o que nos din aquí dous da antropoloxía. Temos a Edmund Leach, que di: o ritual é unha acción simbólica e o mito é simplemente o seu equivalente no mundo das ideas. Mito e ritual son esencialmente unha mesma cousa. Como vedes, para el, pois efectivamente, o mito é ese discurso, é esa historia que se conta, e o rito non é senón
unha representación, unha cerimonia na que sí podemos atopar ese discurso de fondo, pero representado, vale? Xa non contado, senón representado. Mircea Eliade, pois, ven dicindo o mismo, solo que el, bueno, fai moito pincapé en que os mitos que se representan son aqueles que dan explicación ao que ocorreu no comezo dos tempos, pero os dous veñen defendendo a mesma idea. Este vínculo entre mito e rito, efectivamente, podémoslo constatar hoxe en día en ritos como a Semana Santa ou o Nadal, que non son senón representacións do discurso da religión que ten detrás, neste caso, a religión cristiá. Na Semana Santa e no Nadal, pois eso, por exemplo, pois representamos o parto no pesebre, e na Semana Santa, pois como apresan a Xesús, como é crucificado, como resucita. A veces as representacións son personaxes que fan de divindades, santos, o que sexa, e a veces é por medio de figuras, igual que no Entroido hai personaxes, hai bonecos, pero é o mismo, vale? Entonces, partindo de eso, de que constatamos que efectivamente eso existe, que existe ese vínculo entre mito e rito, pois plantexámonos que o Entroido sexa un rito que recrea episodios míticos, vale? Pero serían episodios míticos dun sistema de crenzas moi antigo, non neste caso no cristianismo, senón un sistema de crenzas anterior. Ese mito, entonces, explicaría todos os personaxes, senón todos, unha gran parte, porque evidentemente o Entroido ten moitas capas e ten un longo recorrido, vale? Non todo creemos no Entroido pertenecería a ese sistema de crenzas, pero unha ampla porcentaxe pois tería sentido dentro dese mito. Entonces preguntámonos, poden ser unha parte dos personaxes do Entroido seres míticos? Pode ser a vella do Entroido a vella mitolóxica? Pois ben, primeiro vamos a empezar definindo como é esa vella no mito, despois viremos como é esa vella no rito e despois intentaremos establecer esa relación. As características da vella mítica. A través da súa presenza nas lendas, o que se nos conta delas, o primeiro atributo máis característico da vella é que é fiandeira, porque en case todas as lendas aparece fiando. Sería igual que os santos se representan a través de algo, pois San Pedro coas chaves, María Madalena coa cabeira. Se tuéramos que representar a vella para que fora recoñecible, poñeríamos un fuso, vale? É o seu elemento máis característico. Nai, que é nai tamén, porque nas lendas moitas veces está co fuso nunha man e co meniño no colo. Poñovos aí o de Pozo de Ferreira, porque non só é nai, senón que nalgúnas lendas ten o problema de que a neno, se lle cae, ou que pode ser que se lle perde, é algo que aparece a veces nas lendas. Esta de Pozo de Ferreira, contaron Manos Ancares, é super interesante, porque ademais é a explicación que eles lle dan ao manto da Virxe, que hai na iglesia ali cercana, e ese manto era a manta que tiña o meniño da vella antes de que se lle perdera. E que lle caeu a unha lagoa glaciar que hai ali, abrironse as augas, saliron uns cans arrastrando cadenas, e a nena caeu. Quedadvos co dato porque terá vinculación máis tarde. A vella non é senón a faceta anciá da moura, vale? A moura que aparece peiteando os cabelos, que busca un pretendente e tal, é a mesma personaxe, pero con outra idade. A moura representase nos seus 3 ciclos de idade máis importantes e a vella pois é a faceta anciá da moura. Que ten pele escura non é tan recorrente como o de ser nai e fiandeira, pero sí aparece mencionado en algúns lendas e contos. O das 3 noces poño porque era o conto que me contaba meu avó. Nela aparece a moura como contraposta a unha princesa loira, blanquiña de cara, e ela é bella e escura. Vale, aí menciónase ese dato de que é escura de pel. Construtora da paisaxe. Un dos lendas na que ten máis presencia a vella é, pois, este Penedo trouxo a vella na cabeza mentras cunha man iba fiando e coa outra levaba o meniño, por exemplo. Entonces ela é a explicación dos penedos da paisaxe, dos restos arqueolóxicos, os que non lle encontramos sentido, pois ela é a explicación. Creadora do clima, o arco da vella, fai referencia á vella, en moitos lugares o pedrazo, a xiada polas mañás fixo a ela, relacionado coa néboa tamén de algún xeito, bueno, diferentes fenómenos atmosféricos que ao final é ela que nos crea. Habita en covas e cumios, normalmente,
É luxuriosa no sentido de que está relacionado co seguinte de mata o Papa homes, porque descríbese a veces por toda Europa como que ten relacións sexuais con moitos homes os que despois mata o Papa ou están os restos dos homes cos que se deitan na súa cova, bueno, polo estilo. Rouba nenos por envexa, eso tamén é algo, a primeira columna é máis ben como aparece a vella en Galicia, despois a segunda é un pouco xa máis por toda Europa. Rouba nenos por envexa porque é unha figura asusta nenos, vale? Os nenos asustos dicindo que ven ela, que os van roubar. E a explicación de se dá por que rouba nenos, porque fai falta unha explicación para que un ser mítico que a veces é benévolo, pois por que rouba nenos? Sole ser porque o seu fillo morreulle ou non pudo ter fillos, entón ten envexa dos nais que teñen fillos e rouba. Moi relacionada cos agoiros de morte, hai quen pensa que a figura da lavandeira non deixa de ser un aspecto da vella, tamén ten relación coa Santa Compaña, en xeral co mundo da morte, porque vemos que tamén construe as mamos, os dolmes, e que a veces dice que esa mamo é a casa da vella, que non é un elemento funerario. Entón está moi vinculado ao mundo da morte. Cando aparece con forma animal, sole ser habitualmente unha serpe ou un ave, e en xeral todas estas características que vedes son características que dan explicacións a fenómenos que de por sí nunha sociedade tradicional non teñen explicación. Porque aparece o arco da vella, porque chove, porque hai un penedo que parece feito, porque entonces o feito de que este tan presente neses fenómenos tan vinculados á nosa cosmovisión, a como entendemos o mundo, pois fai creer a moitos investigadores, entre eles Rafa, que pode ser a reminiscencia dunha antiga divindade, vale? Tamén vos poño aí un dato importante que aquí non está presente, pero que nos dará pé agora cando falemos do Entroido, que por Europa, cando esa personaxe mítica da vella ten unha parella, ese sole ser un ser mítico asimilable ao noso trasno ou diaño bulreiro. Trasno no sentido de que normalmente un ser mítico que na casa desordena todo, fai ruidos pola noite, ou que no diaño bulreiro porque perde a xente no monte, non? Fai que o sigan, tal, e fai que se perda. E poño inimiga porque normalmente moi a ben non se leva. Esa frase de parecedes un matrimonio de vellos, pois tal cual, normalmente son parellas, son matrimonio, pero polo que contan as lendas non están moi ben a boas. Vale, vamos falar do rito. Esas eran as características que ten a vella mitolóxica, e agora vamos ver as características que ten esa figura da vella que se repite nas mascaradas. Antes de que me esqueza, moitas das fotos que vades a ver, entre elas estas, son de Roberto de la Torre, que é un fotógrafo etnográfico que me cedeu as fotografías para que volas mostrar eu aquí. Un inciso. As fotografías que tendes polas ventás son todas de Roberto da Torre, tamén un fotógrafo que colabora con nós, está especializado en mascaradas e en rituais. Vale, pois eso, os atributos que ten esta personaxe sempre está interpretada por un home, sobre todo cando conserva, esta personaxe conserva as funcións que fai a vella no Entroido, esa representación sempre é un home a que fai da vella, que aí se mantén esa inversión de roles de sexo do Entroido que está tan vencellada a este rito. Vai vestida de vella viúva, quere decir, pois de negro, saia, mandil e o pano característico negro na cabeza. Cara emborrallada, pode ir con máscara, pero é moi habitual que vaya coa cara tiznada. Ese máscara tamén moitas veces é negra, non sempre, pero é moi recorrente. Rosario de bugallos. Os bugallos, esas boliñas do carballo, na miña aldea chamanse cocos, pero creo que vos dades conta. Pois é moi habitual que leve un colar, non sempre son bugallos, a veces son outras cousas, vedes aí na foto que son fragmentos de carozo de distintas cores, pero bueno, poño bugallos porque é recorrente. Leva un fuso, igual que nas lendas é o seu atributo máis característico, nas mascaradas igual. Ves unha vella de loito cun fuso, é moi fácil darse conta que é a vella. Leva un cativo no colo, tamén de xeito moi recurrente, nunha man o fuso e noutro cativo,
que o cativo, isto non nas lendas non está presente, pero nas mascaradas sí, que sempre, case sempre, é escuro, vale? Negro ou de pelo escuro. Un cesto tamén adoita levar a vella, a veces usa, neste caso, como para levar os instrumentos de fiado, pero moitas veces leva cinza, vale? Coa que emborrallar ou lanzar ou tal. Vinchas entre interrogantes porque sí o leva a veces, pero non é un elemento tan definitorio dela como pode ser o fuso ou o cativo. Está presente a veces, vale? O nome que recibe esta personaxe das mascaradas é ben bella, nos diferentes idiomas ou dialectos de todo o continente, fiandeira, no sentido de un nome que teña que ver co fiado, o anterior á foto que acabamos de ver era cardadora, filandorra, da igual, pero algo relacionado que fai referencia á súa faceta de fiado. A veces ten un nome propio, Xoana, Maruxa, e outras é tía Maruxa, tía Xoana. O nome de Coresma é moi interesante, porque a veces chamase así na mascarada que ela é a Coresma porque efectivamente representa a Coresma, vale? O seu marido é o entroido e ela é a Coresma, fai esa función que agora máis adiante analizaremos un pouco máis, pero que vos quededes con que recibe ese nome, o personaxe. E o máis interesante é que o mesmo nome que ten a personaxe en moitos lugares é o nome que recibe a propia mascarada, vale? La filandorra en Ferreras da Riba é o nome da personaxe e é o nome do seu entroido, chamase la filandorra. La Vijanera é o nome da mascarada cántabra e fai pouco os do colectivo Etnocam descubriron que hai unha personaxe mítica que se chama la Vijanera, vale? Que castigaba que no fin de ano non se comera o que se debía comer, ten o mesmo nome esa bella mítica que castigaba eso que a mascarada. Perchen é o nome que recibe nos Alpes o entroido, e Percha é o nome da bella en Alemanha, o mismo que a nós, creo, prima, fía. Entonces, para eles teñen moi claro ese vínculo mito-rito. A Percha é unha personaxe do entroido e todo o entroido se chama Perchen porque son os seguidores da Percha, vale? Eles teñeno moi asimilado. Ahora, que fai a vella no entroido? Sabemos máis ou menos como vai vestida, que leva, como recoñecela, vale? Pero o importante é que fai, que roles desempeña a vella no entroido. O máis recoñecible é que sole formar parella con outra personaxe que podemos chamar vello, podemos chamar demo, e digos por qué. A veces aparece representado como un vello, pois sí, vestido con roupas vellas, caracterizado como unha personalidade, e outras veces é pelicas, chocas, cornos, e ese é o personaxe que é o seu consorte. Normalmente, eles dous forman a comitiva dos feos, dos negros, dos escuros, en contraposición aos bonitos, os bons, que son os que van vestidos de blanco, que son xóvenes. Entonces, hai aí como unha rivalidade entre esas dúas parellas, vale? A representación das máis importantes que fai a vella no entroido é o parto. A veces represéntase primeiro un coito e outras directamente o parto, que é algo que chama bastante atención porque é unha personaxe, unha muller bella parindo. É un dos elementos máis característicos. De feito, hai moitas mascaradas que ese é o momento álxido da mascarada, vale? Acontece todo, salen os personaxes, fan diferentes cosas, pero ese momento álxido que todo o mundo está esperando é o parto da vella. Aquí, concretamente, pare un boneco negro, que sempre é un boneco negro porque, de feito, é o que dá un pouco o leitmotiv da farsa, vale? Sempre eso desencadena o que acontece despois. Aquí poñovos a vella empoderada, porque está simulando o coito estando lá enriba, ainda que non é moi habitual, pero aí vos la poño. E en Croacia eleva nunha man o fuso e noutra a boneca negra, e aí non se aprecia, pero hai outras fotos dese mesmo día que tiña a cara tiznada. Outras representacións que tamén leva a cabo. A primeira, coñecémola por datos etnográficos, vale? Non está viva hoxe en día, pero temos datos etnográficos en lugares dispares como León, que é onde facía Santa Bríxida, e outro se pertenece ao mundo eslavo, que a personaxe da vella iba nos petitorios cando van de casa en casa pedindo ovos, chourizos, o que ela vai diante, e o que se lle di á xente é que se lle dan algo, os alimentos, cartos, o que sea,
a vella bendecirá as súas colleitas e fará que den, e senón ela botará o pedrazo sobre as colleitas. Entonces, como vedes, hai unha relación clara entre ese personaxe mítico que creaba a xeada, o pedrazo, etc. Outro dos momentos álxidos da mascarada xunto co parto, en moitos moi característico, é o roubo do seu bebé, vale? Dá a luz e despois intentan roubarlo. A veces ela sabe que yo van a intentar roubar, entonces intenta poñelo a salvo, intenta darlo ao público, escondelo, porque sabe que se vai producir ese feito. Normalmente os que yo rouban son os personaxes de pelicas, chocas, cornos, a veces é o seu propio marido. Entonces, neste rifirrafe que ela intenta protexelo e que lle intentan roubar, é moi frecuente que o cativo caia. Entonces, morre. Produce o enterro, en moitos lugares isto pon fin á mascarada. O momento en que cae o neno, se dá por morto e se enterra, en vez de o enterro da sardiña tal, para eles o que marca o fin é isto. O exemplo que vos poño de Serracín de Aliste é porque é curioso, porque aí é o seu home que se enamora da madama, que é a Blanca e xove, e entonces el mismo, como que lle estorba para irse coa madame e o seu fillo, é o discurso que contan ali, colle o neno, mata-o, el mismo o enterra e tal. Outra das características da abella no entroido importante é que corta o fío e que pon fin á mascarada. Explícome. Leva o fuso e chega un momento determinado que colle unhas tesoiras, corta o fío. Isto pode significar dúas cousas. Ou ben que acaba directamente o entroido, a xente está pendiente desa personaxe e cando fai eso acabouse, ou no momento que fai eso morre unha personaxe que sole ser a que representa o entroido, vale? O que entendemos por morreu o entroido. O exemplo que vos poño de Condado de Módica é fascinante porque para eles teñen a personaxe mítica da vella, para eles é unha muller que habita nas covas e que garda os tesouros. A maneira de conseguir o tesouro é roubarlle o fuso, pero é casi imposible porque ela sempre o está usando e sempre está fiando. Entonces, creen que esa personaxe mítica que habita na cova, o día da mascarada sae da súa cova, ven o entroido e aparece ao final de todo, xa os nenos cando a ven aparecer saben o que hai, aparece no entroido ao final de todo, corta o fío e acabouse. O sea que, como vedes, para eles tamén teñen claro que a abella mítica é a abella do entroido. Outro dos papeles importantes que ten é relacionado coa resurrección desa personaxe que morre. Vale, moitas veces a personaxe morre, resucita, morre, vale, hai aí como un pa diante pa atrás a ver que pasa. Un deles é o vello e a galdrapa, que vimos antes unha foto. Non chega a morrer, pero o vello cae e queda no chan hasta que ela ordena que o levante. Non é unha morte e resurrección, pero sí esa dinámica. En Río Frío de Aliste sí que a personaxe morre, creo que o cego o que morre, e ela fai un círculo de cinza ao redor del, e nese momento resucita. Entón é como unha especie de conxuro, entre aspas, para que resucite. E despois, nada, cando remata a mascarada, o enterro do entroido, e a partir de aí a vella queda como viúva do entroido, porque ela non desaparece ao rematar o entroido, senón que continúa na Coresma. Vale, onte aquí os felos de Esgo contáronos unha cousa moi interesante que tamén se facía ali, que era o martes de entroido facer unha boneca que representa a Coresma e intentar, bueno, pasarlle aos veciños porque nadie quere quedarse con ela, pero para que vexades que sí que é un personaxe que continúa. Poño aí o tempo da vella e de defuntos a Pascua porque tanto nos mitos como nos ritos parece que aparece polo tempo de defuntos, dino en Irlanda na mitoloxía e dino en, por exemplo, nas Urdes, nunha mascarada aparece ela polo tempo de defuntos co macho cabrío, que é o seu home, e non desaparecerá hasta a Pascua, así como o seu consorte parece que desaparece no entroido, ela perdura, entonces ela é a representación do tempo da Coresma. Aí hai que fiar fino, porque a Coresma é algo católico, isto sería algo anterior, non sabemos se é unha apropiación ou unha continuación dun rito anterior, o caso é que o personaxe da vella sigue presente na Coresma. Tamén é característico, que vos comentei antes, que ela en moitos lugares de Europa, tanto no Nadal como na Coresma,
castiga cando a xente non come o que debe. E no Coresma hai moitas restriccións alimenticias e úsase a súa figura para decir que os nenos asústanos dicíndolle que vai vir a vella e vaiche castigar, rajar a garganta, rajar a barriga se comes o que non debes. Na moteada da Coresma é serrada no sentido de que a veces o boneco é un tronco. Entonces, cando vai pola mitad a Coresma, serran o boneco para decir a mitad da vella xa vai fora e xa nos queda solo a mitade. Poñovos o exemplo de Calabria porque foi o que estudei o ano pasado no final da Coresma e na Pascua. Fan unhas bonecas que é exactamente a mesma personaxe que teñen no entroido que les chaman Coresma. É unha vella enloitada, co seu mandil, o pano na cabeza e sempre leva un fuso, vale? É moi característico. O que fan é poñerlle a boneca ofrendas de alimentos. Figos, pasas, froitos secos, moitas veces enganchanllo como colar e tamén lle poñen a ela ao redor. E o que se fai coa boneca, que é moi simbólico, é esta en concreto, poñenlle unha naranxa, limón, o que sea, aquí, entre a saia. E poñenlle 7 plumas, vale? 6 negras ou de galiña normal, pero unha branca. Cada semana da Coresma van quitando unha. A última, a blanca, queda po final. Outras veces a boneca, como vedes aí, cólgase. A primeira é a vella, co seu fuso, e despois ten 6 fillas vestidas de negro e unha vestida de blanco. O mesmo, vais retirando unha boneca cada semana, queda a blanca para o final, porque entenden que é a súa filla que se vai casar en Pascua. Entonces esa é a última que se quita. Tamén vedes aí que poñen distintos elementos que a representan como o fuso, aí hai elementos de lavado tamén unha vella coa que falei poñía, faino moita xente, pero esa en concreto seguía o facendo o ano pasado cando fun, poñen sardiñas, xardas colgadas con ela porque representa o que come. E isto é un fuso feito cunha cana que tamén o colan como elemento característico dela, pero para que vexades que lle dan moita importancia ao aspecto fiandeiro da vella e que continúa eso no tempo de Coresma. Estas son dúas bonecas de ali tamén, que ali en Calabria le chamanlle Corallísima, e leva, estas non as vin porque está nunha zona moi concreta, pero incluso a cara é negra. E incluso se mantén o do colar, o sea que é exactamente a mesma personaxe do entroido, pero que continúa na Coresma. E o feito de que lle fagan ofrendas de alimentos, pois é moi simbólico. Vale, falamos do mito, características que tiña a vella nas lendas. Falamos do rito, características que ten a vella durante o entroido, que fai, que leva. E agora vamos a ver se hai algunha vinculación entre o mito e o rito. Vale? Atopámola no Festival de Malanka. É un festival que se leva a cabo en algunhas zonas de Ucraína, Bielorrusia e Rusia, non en todo, pero en algunhas zonas. Faise no Ano Novo, é igual que o noso entroido, como unha mascarada, pero que o fan no Ano Novo. Pois ali un etnógrafo recolleu unha lenda que explica esa mascarada. Hai tendas que o deus creador do mundo ten 3 fillos, un deles é o Demo, é unha filla que eles consideran que é a deusa da terra que trae a fertilidade da terra. Esta ten 2 fillos, un fillo e unha filla, e a filla é Malanka, que dá nome á mascarada. O Demo, que sería o seu tío, secuestra, mentre o seu irmán está de caza, non se entera, secuestra e leva ao inframundo. Durante ese tempo a terra queda erma, porque a súa nai é a deusa da terra. Ao faltarlle a filla, a terra deixa de dar. E cando a filla retorna, a terra florece de novo. Entón, o festival, segundo eles, celébrase para simbolizar que vense chegando a primavera, que Malanka retornará e que retornará a fertilidade da terra. Vale, como vedes, esta é unha foto do Festival de Malanka, o mesmo, a vella, co fuso, os mesmos personaxes que nós. Despois, tamén no mundo eslavo, fixos unha reconstrucción a partir das cancións que se cantaban no entroido, das lendas e das tradicións, fixemos unha reconstrucción de que historia podía haber detrás.
máis ou menos isto que estamos intentando facer, que pasa que eles teñen moitísimo máis fácil porque o proceso de cristianización ali foi moito máis tardío con nós, vale? Completouse no século XIII, entonces teñen moitos máis datos que a nós de que había antes. Yarilo é un deus eslavo que é fillo do deus celeste, do deus do trono, e dunha deusa fiandeira, que nace na gran noite, que é a noite máis importante da mascarada. Esa mesma noite que nace é roubado polo deus do inframundo, levado ao inframundo, a terra queda erma e a primavera non volve hasta que el retorna. Como vedes, máis ou menos, é o mesmo esquema anterior. E a que nos recorda isto? O mito grego de Deméter e Perséfone. Vale, a versión máis coñecida é que Hades, o deus do inframundo, rapta a Perséfone, leva con el ao inframundo, a súa nai é a deusa que fai xerminar o gran. Cando se entera de que lle rouban a filla, parte na súa procura, pero algo que se nos di en todas as versións que é moi simbólico, no momento que Deméter se entera que lle falta a filla, transformase en vella. De feito, cambia de nome, deixa de ser Deméter, empeza a ser Doso, porque é como unha persoa diferente. Solta os cabelos, que os levaba moi ben recollidos, ben penteados, está desgreñada, viste roupas negras, volvese vella, está enfadada, cambia totalmente a divindade, vale? No momento que lle falta a filla. E a terra volvese estéril porque ela está enfadada, e ata que non retorna Perséfone, a terra non volve a dar. Esa é a versión máis coñecida do mito, pero na mitoloxía griega hai moitas versións de cada mito, vale? Quedámonos cos máis famosos, pero hai moitos autores, e non só moitos autores. Temos información que ven dos himnos. Os himnos son como as oracións, vale? As oracións do cristianismo, pois os himnos gregos era o que lle rezaban. Entonces aí hai máis datos. Unha versión di que Deméter sabía que iban roubar a súa filla e a esconde nunha cova. Para que pase o tempo, dalle instrumentos para que fíe. Ata en 3 versións se nos di que estaba fiando cando foi roubada. E pona custodiada por dragóns. Vale? Pona nunha cova, fiando, custodiada por dragóns. Vale. Noutras díxenos que non é o seu tío que nos rouba, senón que é o seu pai en forma de serpe que intenta seducila. Tamén temos, nunha zona de Grecia, hai unha cova, había unha cova, donde se adoraba a Deméter negra, chamamos así, a Deméter negra, con cara escura e nunha cova, que nos recorda bastante pois a bella na súa cova. E despois os mitógrafos, como Carol e Kerenji, din que Deméter e Perséfone, pois que son a mesma personaxe, porque as dúas lles acontece o mismo, simplemente que a mesma personaxe cíclica. Quere decir, a filla dun ano é a nai da seguinte, porque é o gran, o ciclo da vexetación. Entonces a semente dun ano é o cereal que sae no ciclo seguinte, que se lle volve a quitar a semente, entonces así se vai reproducindo o mito. Nos ritos nos que intervén Deméter e Perséfone poño Dionisos, porque tamén é un personaxe moi interesante, pero hoxe falamos da faceta feminina, pero sería a contraparte masculina, que tamén caixa bastante. Pois nesas ceremonias describen os gregos que había máscaras. De feito, Deméter e Dionisos representanse moito con máscaras, Perséfone non. Hai falos, Dionisos é moi representado a través do falo, que é un elemento típico do entroido. Fachos, porque Deméter, cando busca a súa filla na escuridade, vai con fachos. Vale, porque hai unha versión que di que, na maioría das versións dice que a busca pola terra, pero hai unha versión que nos di que ela baixa ao inframundo a buscar a súa filla. Está na escuridade e vai con fachos na noite buscando. Personaxes con cornos, con pelicas e incluso con cara emborrallada, se nos describen. Vale, o sea que os rituais poderían coincidir. Logo hai unha parte que descoñecemos porque eran os misterios. Son os cultos sectarios, que era donde máis se lle rendía culto a esos personaxes, eran eses, eran segredos, eran só para iniciados. Entón, faltanos esa información de que non sabemos que se facía exactamente neses ritos. E aquí xa vos poño unha comparativa entre Deméter e a bella e Perséfone a moura. Deméter e a bella teñen moitas similitudes. No momento que desaparece Perséfone, viste roupa oscura, desgréñase, está enfadada porque a bella, a verdad que é unha personaxe, a personaxe mítica da bella ten unha faceta moi escura, e Deméter nese momento tamén, o dos fachos, e o do xexún é moi interesante, porque cando Perséfone, desaparece, Deméter deixa de comer e solo come
unha especie de avena e cebada e unha bebida, pero deixa de comer todos os alimentos así máis tal. E nos ritos de Deméter, os iniciados solo poden comer eses alimentos para imitar o que fixo a deusa cando desapareceu a filla. E é curioso que a vella sexa representante da Coresma, dese tempo no que hai moitos alimentos prescritos, e que sería o tempo no que a súa filla tamén lle foi roubada. E despois Perséfone pois tamén ten as súas similitudes coa Moura, porque a Moura nas lendas moitas veces está encantada nunha cova, a veces está encantada por un mouro, pero a veces díxenos polo seu pai Mouro, o sea, o seu pai que non encantou, e moitas veces hai unha serpe que a ten custodiada, o sea, moi similar á versión de Perséfone que vos falaba, sobre todo porque a Moura hai que desencantala sempre en datas estivais, cando chega o tempo, que sería cando Perséfone retornaría á Terra. Xa Fraser tamén veu este vínculo entre Deméter e Perséfone, pero non no entroido, senón na xeitura, que se fan unhas bonecas que tamén nos comentaban onte os felos de Esbos, co cereal fanse unhas bonecas dunha nai e unha filla, e el vía este vínculo que claramente podían representar a Deméter e Perséfone. Aquí vos poño unha imaxe, unha das bonecas se viste de noiva, que sería a filla. Aquí el fai outra comparativa entre eso, que Perséfone sería a semente, o que vos comentaba antes, e Deméter sería xa o gran maduro que doa, que se lle saca a semente, a Siria, pois eso, a filla dun ano, a nai da seguinte. Hai outros mitos similares por Europa, na mitoloxía nórdica, na mitoloxía sumeria, o feito de que existan mitos moi similares nesto de ser raptada, a terra deixa de dar e cando volve a ter tal, o que nos indica que é un mitema dunha gran antigüidade, canto máis espallado este, a priori, máis antigo é. E agora, pois nada, unhas pequenas conclusións do que acabo de decir. O primeiro, que a vella é a faceta anciá invernal dunha antiga divindade, por eso que falamos, no? Que consideramos que é unha divindade, pero na súa faceta bella que coincide co tempo de inverno, que ten un consorte, que é esa parella divina, que xa non falamos del, pero que tamén é moi interesante, e cando se unen nesa unión sexual sagrada, no hieros gamos, traen a fertilidade á terra. Vale? Que pasa? Que no entroido non estamos representando esa fase, senón representamos o momento no que xa dá a luz a unha cativa, que será que a sustituirá, que é roubada e levada a inframundo, o sea, a semente que se enterra baixo terra, que se representa o momento que baixo o inframundo e que xerminará na primavera. Segundo esta hipótese, o entroido e posiblemente outras festas do ciclo do ano representarían episodios dese mito, desa parella divina, vale, o que lles vai acontecendo, o momento no que casan, o momento no que dá a luz, o momento no que é roubada, serían diferentes episodios míticos que se irían representando ao longo do ano de forma cíclica, claro, porque o ano sempre se repiten as estacións e o que vai acontecendo. Mito, para que esta hipótese sexa válida, non pode explicar só o personaxe da vella, evidentemente, ten que explicar todo o que acontece no entroido, vale? Todas as demais personaxes teñen un sentido dentro deste mito. E despois fago aí un apunte que é que, inda que claramente é un mito neolítico, porque ten unha explicación agraria, e porque o elemento máis característico da vella é o fiado, eso inventouse no neolítico, hai certos aspectos do entroido, como o culto aos espíritus dos mortos que se ve representado, podrían ter un antecedente paleolítico, o sea, que pode ser posible que xa certos aspectos do entroido foran anteriores e despois se adaptaran a este mito. Eso xa escapa ao meu análise. E nada, isto é o que máis ou menos hasta ahora as primeiras conclusións que saquei. Xa vos digo que é un tema moi complexo, que ten moito que peneirar, pero bueno, pois espero que vos interesara pois esta visión de dar outro significado, outro simbolismo que pode estar despois do entroido. Moitas gracias.